O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, mantivo unha xuntanza no concello cunha representación de practicantes da pesca deportiva do municipio, preocupados polo que entenden excesivas limitacións para o desenvolvemento desta actividade de ocio nas zonas portuarias. Os usuarios trasladaronlle ao rexedor que entenden da necesidade de que os traballadores profesionais exerzan o seu labor sen ningún tipo de obstáculo, mais consideran que se deben flexibilizar as restriccións establecidas á hora de levar a cabo unha actividade que non ten ánimo de lucro e goza dun alto número de usuarios, sobre todo entre a mocidade e entre as persoas xubiladas. Ademais, entregáronlle ao rexedor máis de 600 sinaturas recollidas nas últimas semanas. Dende a Xunta insisten na necesidade de regular esta práctica ou existir incompatibilidades entre o desenvolvemento dunha actividade profesional e outra que non o é. É ben certo que hai certos portos onde por tradición a xente iba a pescar, pero non é menos certo que é necesario regulalo porque ante a abundancia de pescadores a esas zonas hai unha incompatibilidade moitas veces entre o desenvolvemento dunha actividade profesional e unha actividade recreativa. Os poñerse en peligro a vida dun deportivo porque os profesionais teñen que facer uns traballos que ás veces poden resultar penosos para un deportivo, pois o que estamos intentando é buscando en todos os portos os sitios onde se poida desenvolver a actividade deportiva sin que interfiera ca actividade profesional e sin que cause ningún risco para os deportivos. Polo tanto, é a primeira vez que se aborda esta posibilidade. Eu pido tranquilidade a todo o mundo, levamos un ano traballando cos representantes das diferentes asociacións de pesca deportiva e cos representantes dos profesionais. Saben eles que esta posición de hoxe non é definitiva, que podemos ir incrementando ou non as zonas onde se poida realizar esta pesca en función do comportamento que se vaya vendo por parte dos cidadáns.